que pasou aquí cos parques eólicos foi un pouco como aquel conto de que ven o lobo, que ven o lobo, non? O que pasa que no conto de que ven o lobo, que berraba que ven o lobo, mentía de cada vez, que vai vir o lobo, e cando veu de verdad, nadie lle crío. Aquí viña o lobo de todas as veces, levamos casi 30 anos. A Costa da Morte, en Galicia, é un territorio antigo e único. Un lugar cun patrimonio arqueolóxico, cultural, histórico e natural incalculable. Con todo, nas últimas décadas, fomos testemunhas da proliferación de polígonos eólicos en todo o país, especialmente en zonas rurais, que foron modificando un ecosistema que levaba vivo desde milenios antes de que nos naceramos. Desde Brántuas, e con máis de 120 muíños eólicos a golpe de vista, su solista, veciño de Corme, explícanos como afectou e afecta a instalación destes muíños de vento na súa contorna e como comezou todo isto. Por aquí todo empezou en Camariñas, cando montaron aquel aguac famoso, que non había máis que un en toda Galicia, aparte dos de que había en Tarifa, que tamén os conocía eu. E montaron o de Camariñas, en aquel momento era unha gran atracción turística. Eu creo que Camariñas subía a renta per cápita naqueles anos, os 10 primeiros anos que estuve ali o parque, o muiño, que era un o que tiña, pois que iba todo mundo de excursión, velo muiño, velo muiño, e creo que o de Corme debía ser o segundo ou terceiro dos pouquiños que viñeron ao pouco despois, non? E aquí a xente ao primeiro, pois tamén non lle dou moita importancia porque pensaron que iba a ser repercutir ben na economía da xente, non? Pero, bueno, xa nos dimos conta todos os propietarios dos terrenos cando empezaron a chegar os primeiros pagos de que era un cachondeo. Eu recordo que miña nai que cobraba, creo que cada trimestre, 2 euros, non? Por ter un terreno onde tiña antes había 26 muiños, repotenciáronos durante a pandemia, precisamente, traballaron día e noite, todos os días, aproveitando que a xente estaba encerrada, que non podía protestar. E ahora temos 7, pero super exigentes, non? Nós estuvemos avisando desde hai 30 anos, queixándonos de que non podía ser así, de que isto tiña que ser de outra maneira. De feito, cando estuvo o bipartito gobernando, o Bloque había feito un plan eólico que dentro do que había era moi bo. O PP botou un abaixo, despois o Constitucional doulle razón ao Bloque de que estaba ben, pero xa estaba repartido entre amigos, e temos a impresión de que xente como a mí, nos pueblos, menos na Costa da Morte, que cada vez vamos a menos, non temos nada que facer, porque luchar contra os máis poderosos que hai hoxendía en Europa. Eses poderosos dos cales falamos con Suso son as grandes empresas eléctricas que, en connivencia coas administracións públicas que actúan en Galicia, levan décadas expoliando o territorio cun impacto moi negativo para a poboación local. Estas multinacionais levan todos estes anos destrozando a contorna de Corme cunha administración pública que mira para outro lado mentre as eléctricas fan negocios en evaluar correctamente o dano que fan. Aquí mandaron os tíos medir o ruído e veñense medir o ruído cando están os coches andando pola calle, mas cando está a xente, en vez de medir cando é de noite, cos ventos diferentes, e anotando aquí, hai vento de nordeste, vento de sur-suroeste, hasta ahora e hoxe desta maneira. Porque eu, por exemplo, hai un sitio en Mostelo, que é onde está o polideportivo, hai un xardín, hai un río, sempre vou aí aos paxariños, porque é dos poucos sitios que xa non hai eucaliptos. E onde hai eucaliptos non hai nada, nin paxariños, o único que pode haber é un corvo, de vez en cando, chamando por outro. Pero nada máis. Entón vou aí aos paxariños. Pero xa con estes muiños, cada vez que hai nordeste, que impo... Os seus paxariños, sí, pero... Pois de noite igual. Ou non haber... Ruído aquí, o que nos mata o ruído normalmente é o mar. Cando hai moito mar, por eso chamo Roncudo, porque ronca. Pero Roncudo, que era o pueblo de Roncudo, ten o nombre deso, de roncar o mar. Ahora o que ois é, non ois roncar o mar, ois xingrar os muiños. Ese cambio no ecosistema de Corme non se queda só no acústico e visual. Ao contrario do que nos din as grandes eléctricas, medios e Xunta de Galicia, estas infraestructuras non están axudando a fixar poboación no rural. Por contra, vilas como Corme e moitas outras afectadas por polígonos eólicos non deixan de perder poboación, tecido empresarial e oportunidades. Que calquera faga unha estadística de como estaban os pueblos antes dos parques eólicos, a poboación que había e despois dos parques eólicos. E máis, con toda a riqueza que generen, a min gustaríame saber
a partir de que esa riqueza se está generando, cantas carreteras se arreglaron, cantas depuradoras de alcantarillado se arreglaron, en canto creció o transporte público, cantos maestros a maiores contrataron, cantos médicos e pediatras hai na Costa da Morte, onde temos 132 muiños, conteu desde aquí, onde temos isto. En que nos beneficiou todo isto estes anos en que estamos generando millóns e millóns e millóns pa xente que nin vive aquí e que se aproveitan da nosa electricidade? Como é posible que un jubilado, que un pensionista da Costa da Morte, todos estes pueblos, vas a calquera casa e donde hai esa típica lámpara de araña, ves que teñen desenroscadas dúas ou tres bombillas, porque a luz pagámola igual de cara ou máis que pagan os demais, cando as pensións aquí en Galicia son moito máis baixas que no resto do Estado, a parte de Extremadura. E xa non falemos das mulleres, que son a maioría das que viven aquí cunha pensión de viudedad, que non lle dá pa máis, e, en cambio, os parques eólicos non deixan. Pa que utilizan os alcaldes? Pois alcaldes, claro, foi, ainda que unhas fungallas o que lle dan, unhas fungallas pa eles servíolle pois, pa seguir ganando eleccións a conta de que teñen eses mini ingresos dos parques eólicos, pois pa invertir sobre todo nas zonas onde non teñen parques eólicos pa que os voten, porque os que onde temos que soportar parques eólicos cada vez que nos acordamos de verdad da jana de non votalos nunca máis, pero bueno, veñan uns, veñan outros, porque nós temos o PSOE no ayuntamiento, pero na política eólica é igualito ao PP, o sea, non se diferencia en nada ou en casi nada. E vémolo difícil, eu a verdade que xa estou cansado. Este cansancio responde a impotencia de levar anos loitando contra xigantes. Xigantes que non teñen reparo en construir eólicas a case calquera custo e con completa impunidade. Unha impunidade que chega ao punto de que durante o estado de alarma da COVID-19 aproveitouse o encerro da xente na corentena para efectuar repotenciacións nos eólicos da contorna de Corme. Enterámonos porque oíamos as explosións, oíamos os camións, as taladradoras, víamos todo, nós non podíamos salir da casa, pero eles puderon facer todo. Te traballaban hasta de noite con focos, porque tiñan, daba a impresión de que querían acabar antes de que se acabara o toque de queda, para que a xente non pudera ir ali mirar o que estaban facendo, nin para protestar, nin nada. Estas empresas levan anos xerando división entre a comunidade, a través de expropiacións, informes ambientais insuficientes e acordos cunha administración que actúa de forma completamente negligente. O que si recorda é que, en principio, a xente non mostrou oposición porque eran terrenos casi que estían olvidados, aí no alto do monte. Moita xente ainda se dou conta de que tiña terrenos sin sabelo, moitas veces, porque eran xa de abuelos e de así. En principio, pois non pasou moito, porque, xa che digo, foi o primeiro, foi a experiencia, non sabíamos o que pasaba con eso, hasta que despois fomos vendo de que era... Eso era, ou amenazaban ca expropiación, se quixeras ou non quixeras, cousa que para outras cousas onde hai un casto, uns petrolíferos non o fan, por exemplo, e teñen un valor superior a todo isto, isto faise outro, os petrolíferos ou un casto non se pode facer outro. E amenazan ca expropiación e despois tamén, que hai un ou dous que son partidarios do parque eólico porque lle dan traballo a algún familiar ou porque nos seus terrenos son os máis beneficiados, que a xente dos pueblos xa non quere enfrentarse, está cansada de enfrentarse, agora a xente, antes había necesidade, luchábase polas cousas, pero agora todo mundo non lle chove na casa, ten luz, ten auga, entón hai máis comodidade, creémonos todos clase media, entón, para non perder a seguridade, non protestamos, porque cando arregle, xa arreglarán para todos, e se ven mala, ha de vir mala para todos, así que mal de muchos, consuelo de tontos. Pero é así. E mentras, a nosa terra, colonizada por todos estes, en Madrid non hai ningún solo, son os que máis consumen electricidade, e non hai un solo muiño de vento, e nós temos que papalos, sí ou sí, e se non estás de acordo, incluso te tildan de antiecologista, porque isto diz que é verde. Precisamente neste ámbito da sostibilidade, as empresas eólicas invisten miles de millóns de euros en lavar a súa imaxe, subvencionando empresas subsidiarias propias para recuperar o terreo afectado pola instalación dos seus muiños.
É que a instalación destes polígonos ten un impacto moi nocivo no ecosistema local. Desmonte, construcción de estradas, plataformas para instalación dos muiños, todo isto causa un grave dano ambiental, ruido e luz que afectan non só a fauna da área, senón tamén ao patrimonio arqueolóxico. Aquí xa nos xa denunciamos naquele momento que moitos dos petroglifos de que eles tiñan señalizados cando fixeron o plan para fazer os camiños e tal, estaban localizados con GPS dos anos 90, en que había unha variación ao mellor de 50 metros. Entón, había que relocalizálos outra vez e evitar a destrución, pero nada, non se fixou absolutamente nada. Nada, ni siquiera cando se descubriron os da Fieiteira, porque era un encargo, era obligatorio daquela a facer unha prospección arqueolóxica. Como o estudio estaba feito polo parque eólico, menos mal que os encontrei no monte e chamei a Voz de Galicia e publicárono. Senón, aquel informe quedaría tal e hoxendía non teríamos ni siquiera eses. Non lles importa nada. O sea, non lles importa nada. Nós temos un humedal aquí do Pozo da Lajoa, tamén denunciamos a canda estes petroglifos, e o Pozo da Lajoa, que é un humedal único, único porque está dentro desta península, no alto dun monte que é unha mole de granito, donde paran aves, ainda que sea moi pequeno, paran as aves que emigran, xusto onde está a auja, aí empeza a zapata do muiño, que influía evidentemente nas criaturas que podan vivir nese humedal, que é unha turbeira tamén, no branco, cando seca, con esas aspas dando voltas en riba do humedal. Non lles importou nada. O mellor mirador, a Jurita. Nese mirador da Jurita vemos Prioriño, Torre de Hércules, Sisargas, Narija, O Roncudo, Cabo de Laxe, ainda se ve alumbrando Villano por detrás daquel monte. Chantáronlle un muiño. En vez de facer ali un sitio do único mirador de toda a Costa da Morte que se ve máis faros que ningún sitio. É pa ver esa noite do Starlight que tanto presumimos por aquí, e que ahora de verdad moi bonitas as estrellas, igual que no resto dos firmamentos, pero non hai unha sola crítica a todos estes muiños de vento, todo este impacto ambiental, todo este despilfarro de luz mal colocada, ademais, que non digamos que hai moita luz, é que está mal colocada, casi toda, non é que haxa moita, está mal posta. Entón, todas estas cousas, pois, lévanos a que vamos para atrás, seguido, eu xa estou cansado, volvo a decir. De feito, nos parques, falando dos petroglifos, nós tiñamos ali a campaíña, é o alto da campaíña, que é xusto onde están aqueles muiños, aquelas pedras que vemos ali. Pois aí hai uns petroglifos, hai un abrigo de pedra dos máis interesantes que hai hoxendía en Galicia, quizás en Europa. Pois a esos petroglifos accedía en silla de rodas. Cando estuvo o tripartito gobernando aquí neste concello, BNG, APIN e PSOE, o BNG tiña o tema de cultura e patrimonio, e puxaron os paneles, e organizábanse excursións, ou sea, visitas, e incluso se iba en silla de rodas. Houve esa que... Eu fixen varias ali, con nenos en silla de rodas. Pois o primeiro que fixeron os do parque eólico, cando empezaron a facer o novo, foi facer unha zanja para que non se pudera acceder a esos petroglifos. Depois deixaron todo o que era o escombro das zapatas, todo o hormijón e ferros, todos enterrados, fixeron uns furados e todo meteron aí nos furados. Se unha fajo eu con un caldeiro de cemento, e que pasa? As persoas que defenden a enerxía eólica argumentan que é unha fonte limpa e renovable de enerxía que contribúe á loita contra o cambio climático. Pero... é isto completamente así? E a que prezo? Danos ambientais, arqueolóxicos e todo para beneficio duns poucos. Non se pode supeditar todo ao negocio e a facer cartos. Hai que pensar na xente. De que nos vale a nos? Isto serviu da... os portos foron a máis? Non, os portos foron a menos. A xente foi a menos, os médicos a menos, as escolas a menos, cada vez menos xente. Quizás o que lle interese é iso. Que desapareza a xente para ser todo un parque eólico agora e o día de mañá o que invente. Primeiro xa, cando chegaron aquí, foi a especulación que houve cos terrenos. Porque quem chegou aquí primeiro foi Sevillana de Electricidade, comprou a concesión. E aos dous meses reivindíoa, dous ou tres meses reivindíoa por tres veces máis.
Ainda non pasara un ano, e eses que a compraron por tres veces máis, xa revenderon por non sei cantas veces máis, a concesión. O sea, toda a especulación que houve xa alrededor da concesión de parques eólicos, hasta que xa eles foron meténdose no negocio, entonces xa eles eran os que foron aos sitios todos, dominando o terreno. E témolo todo. E para, que ahora veñen os do mar. E os pueblos desaparecendo. En vez de ser, sabes, os jeques árabes teñen o petróleo. Pero polo menos naces ali e xa tes un sueldo. Por ser dali, solamente por nacer dali aquí, por ser de aquí, o que tens garantizado que tens que coñer a maleta. Se queres comer. A realidade é que en Costa da Morte o custo que está implicando a implementación masiva de polígonos eólicos é demasiado alto. Fronte a isto, a Xunta de Galicia prevé a instalación de máis polígonos eólicos non só en Costa da Morte, senón en toda Galicia, e mesmo no litoral. Eu, a verdad, aquí a única maneira que hai de tratar con esta xente é poñerse a túa altura. Ustede que empresa é daqui? Moi ben, pois o 30%. O 30% dos beneficios que dea vai ao Concello, e ao Concello como sociedade da empresa, como accionista, cunha parte das accións. De cantos megavatios? Tantas accións da empresa. Formas parte do accionariado. Se hai beneficios, tamén hai repartos. Todo. Sacarlle os cartos. O sea, facelos, poñernos nós, que somos os que temos o petróleo, á mesma altura que eles, que son os que o están sacando. Por non decir que había que nacionalizar todo, e todo ser pa xente e pa país. O futuro non pinta ben. A valente oposición das asociacións e dunha parte da veciñanza non é suficiente. E as grandes eléctricas seguen a facer negocio coas vidas da xente, que leva anos loitando contra o espolio da súa terra. Temos uns políticos que non lle dan importancia máis que a eso, ao carto, donde hai carto, donde empresas grandes, que veña Amancio Ortega a montar cousas, que veña un jeque árabe a comprar candelajo, que veña cousas desas, sabes, en vez de pensar como as persoas, deixete de Amancio Ortega, nin de jeques árabes, nin de grandes empresas, nin... Pensa un pouquinho máis na xente que vivimos aquí. Pensa en que vamos ser vellos e non temos unha residencia para onde ir. Ou teñenos que meter na granja de Vimianzo, que é privada, ademais, antes de morrer. O sea, pensado un pouquinho na xente, pensado un pouquinho nos nenos que veñen atrás. Por que o montan en Galicia? Porque lle deixa. Non é que sean malos os vascos, nin os daneses. Os malos son os daqui, que lle deixa montar. E non o montan na súa terra. Por que non o montan na súa terra? Porque a xente da súa terra protesta. Pero aquí os políticos traballan pa esas industrias, e ali traballan pa o pueblo. Non máis, é así de claro.